Isto é unha miloja de pulpo cunha reducción de Ribeira Sacra con mel. Estes produtos todos son nosos, da nosa terra, o pulpo, as patacas, despois cortámolas, paso a pataca. Como é a miloja, montámolo, todo caseiro, o noso mel é da casa, trouxo a miña compañeira Carmen, o sirope.